Sen dúbida, trátase dun dos emblemas de Boiro. O Pazo de Goiáns constitúe un dos espazos de maior valor histórico e cultural, declarado Ben de Interese Cultural dende o ano 2015. Aínda así, nos últimos anos a edificación veu sufrindo un avanzado estado de deterioro, que fai necesaria unha actuación urxente de conservación e rehabilitación. Neste sentido, o Executivo local xa ten realizado un proxecto, valorado en algo máis dun millón de euros, que prevé desenvolver en breve e que permitirá poder poñelo en condicións de uso. En definitiva, un cambio de enfoque con respecto ao proxecto anterior deseñado por anteriores gobernos municipais. Pensamos que o que hai que poñer en uso é a vivenda principal, o Pazo, e a torre, para eso se rehabilitan, para darlle, en canto se acabe, esta restauración e conservación e restauración do Pazo, pois poñelo en condicións de uso. Da outra maneira, a idea do anterior goberno, pois sí cambiaríamos os tellados, os teríamos aí os cartos investidos, pero non podría disfrutar a xente nin podíamos darlle uso. Para poder leválo a cabo, o Concello pretende acollerse a unha nova liña de axudas do Instituto Galego da Vivenda e Solo, cuxa solicitude será levada ao pleno extraordinario deste venres. A oposición nos di que utilizáramos o plan único para financiar esta obra. Tamén nos pedía que financiáramos ao mesmo tempo esta obra máis o Club de Remo de Cabo de Cruz. O plan único ten 1.180.000 euros, 1.180.000 euros, que son, basicamente, para servicios básicos e dar viabilidade que funcione pois as instalacións básicas do Concello, sexan carreteras, sexan alcantarillaos, que os que vamos a dedicar. Nos estaríamos gobernando mal se os dedicáramos todo eso a unha obra sola en concreto. Entón, eu creo que a alternativa pódese facer destinar os cartos do plan único a seguir facendo carreteras, mellorar o rural, mellorar os saneamentos, abrir novas calles, mellorar a accesibilidade en aceras e ao mesmo tempo, cando xurda, pois facer esta inversión. Esta inversión a facemos en base a unha liña que saca a Xunta de Galicia para actuacións de rehabilitación e conservación do patrimonio construído, que é unha liña que abre un fondo que crea de 10 millóns de euros a Xunta, do cuales se poden servir os concellos, investir con préstamos blandos, o sea, de interés cero, a 8 anos. Por lo tanto, nos podríamos adicar do noso presuposto de forma cómoda, sin pagar xuros, sin ningún coste financiero, 120.000 euros anuales a pagar este préstamo de forma cómoda e asumible para as finanzas do Concello de Boiro. Trátase, en definitiva, de poñer en valor un espazo para que sexa accesible a veciños e visitantes, convertendo nun polo de atracción turística, que se completará tamén con outras actuacións previstas para a zona do estuario do río Coroño.